Ben, pois moi bo día. O Bloque Nacionalista Galego quere facer unha serie de consideracións sobre a proposta do Goberno Municipal para o gasto de 9,5 millóns de euros de remanentes de 2019 que previsiblemente van ir a un pleno extraordinario o próximo martes, día 17. En primeiro lugar, como cuestión previa, eu quixera lembrar que se chega a poder utilizar estes remanentes porque os concellos se opuxeron á pretensión do Goberno Central, do Goberno do PSOE, de incautar estes fondos, estes remanentes. Que se non fose por iso, por esa derrota do PSOE no Congreso, por unha proposta en colaboración coa FEN, que finalmente foi votada abaixo polo conxunto dos concellos de todo o Estado, pois o que teríamos como solución é que ese diñeiro agora tería ou ben que ir a amortizar débeda ou realmente ir a eses fondos do Estado que iría devolvendo en forma de préstamo a partir de 2022, non? En segundo lugar, xa entrando en cuestións referidas ao caso do Concello de Santiago de Compostela, temos un goberno do PSOE que se escuda continuamente na crise do coronavirus para non realizar en tempo e forma conversas e debates e presentar propostas cos expedientes e a información completa para poder a oposición realizar o seu traballo e poder facer as súas propostas. Realmente estamos cun pleno aí pendente para o próximo martes, máis cunha comisión de Facenda aínda sen convocar e coa documentación sin entregar, onde non temos informe de intervención, nin temos todo o expediente completo e, insisto, e cunha comisión aínda de Facenda sen convocar para tratar este asunto, non? Ao final, o que temos é este goberno algo que está utilizando sempre moita propaganda mediática, pouca transparencia, pouco diálogo, non? Nós entendemos que un goberno como este que carece, e logo explicarei tamén por qué, un modelo de cidade, de unha planificación para o futuro, dunha falta de previsión e que vai actuando de maneira completamente improvisada, podía darlle un agasallo magnífico a todos os sectores afectados pola crise do coronavirus. O que lle podía dar era un bo orzamento, un orzamento que estivese á altura para atender esta crise económica. E é evidente que este goberno non só non ten orzamento, senón que comezará 2021 sen orzamento propio. Estamos cun orzamento que foi aprobado o 2 de marzo de 2020, un orzamento pre-Covid, que xa daquela dicíamos que non daba respostas ás necesidades da cidade de Santiago, do Concello de Santiago, e que moito menos agora. Por tanto, o que esperamos non ter é que nin o goberno pretenda prorrogar ese orzamento, que podría ser unha posibilidade, ou simplemente facer tamén un debate exprés onde nos presente un orzamento continuista, un orzamento que sexa prácticamente o mesmo que o de 2020, porque entendemos que non serve. A mellor maneira, a mellor ferramenta xustamente para abordar a crise económica derivada do coronavirus é ter un bo orzamento que levamos meses reclamando que comece a súa discusión. Fronte a iso, sabemos a maneira de proceder do goberno do PSOE. Non entregar as cuestións e chegar a debates feitos e a procedementos en horas e sen toda a documentación previa, porque é o que pasou agora con estes remanentes. E daquela imos directamente xa a esta proposta de remanentes que fai o goberno do PSOE a facer a nosa valoración. Desde a nosa perspectiva, falta un maior e máis equilibrado investimento en axudas directas, que requiren ademais esas axudas directas un compromiso de axilización administrativa, porque temos que lembrar que aínda hoxe non se cobraron as axudas convocadas polo Concello hai meses e que este Concello ten un problema na falta de axilización burocrática. Por iso, entendemos que se estas axudas queren ser unha realidade, este investimento, o que hai é que habilitar unha oficina específica, pode non ser presencial, pero sí unha oficina de atención para estas axudas, que se lles dé a prioridade na tramitación administrativa e que non rematen por acabar sendo axudas extemporáneas, que cando cheguen xustamente a cobralas, a recibilas, eses sectores e eses colectivos xa non estean a tempo. E, por outro lado, falta unha aposta por mellorar a vida da veciñanza nos distintos barrios e tamén xerar emprego, coa realización de obras con proxectos, moitas delas aprobadas no pleno, pero que teñan algún criterio. Desde a nosa perspectiva, a proposta de obras
ten falta de criterios. Por un lado, preséntanse como imprescindíveis obras que están ligadas a un Xacobeo diferente do que vai haber. Pensamos que o alcalde desta cidade continúa pensando que vai haber un Xacobeo diferente e nestes momentos para nós algunhas das obras que se presentan non son de máxima prioridade. É discutível tamén a urxencia na realización de actuacións de adecuación do hórreo tras as obras da intermodal, se iso ten que ser xa inmediato ou pode agardar un pouco, e noutros casos directamente son un pouco enganosas porque se presentan obras que xa estaban nos orzamentos de 2020 e que como non se executaron volven a ir agora nesta proposta de obras. Pois está o acondicionamento do campo da Festa do Castiñeiriño, o acondicionamento do aparcadoiro do Altiboia, son cuestións que xa estaban incluídas no orzamento de 2020, por tanto, se se quere, xa se lle trasladaron a veciñanza que se ían facer, non se fixeron, e agora volvémolas a colocar unha vez máis nesta proposta de remanentes. Hai logo unha serie de cuestións que o Bloque Nacionalista Galego puxo en riba da mesa e que sentimos que non se incorporasen. Nós pretendíamos facer unha reserva, cando menos de €500.000 para investimentos e necesidades derivadas da COVID nos colexios de infantil e primaria, que nos trasladaron esas necesidades de rehabilitación de aseos, cubrición de patios, montaxo de carpas, algo que o goberno municipal nin sequera quixo considerar. E tamén presentábamos a proposta de dedicar €750.000 para axudas a colectivos vulneráveis, a familias monoparentais, a persoas en risco de exclusión social, a persoas precarias, a paradas de longa duración, que tampouco foron consideradas. Entendíamos nese caso que había que incrementar as axudas non só aos colectivos, que nos parece ben como a hostelería, o comercio ou a cultura, o mundo cultural, senón que tamén había que incrementalo a persoas a nivel particular que están sufrindo moito. E nesa perspectiva, digamos, o que sí temos como positivo nesta proposta de remanentes foi ese incremento que se deu por parte do goberno de esas axudas directas para a hostelería, para o comercio e para a cultura, e se chegar a eses €4,5 millóns que se van investir, con inclusión, ademais, de partidas para facer fronte ao gasto corrente, que era unha das reclamacións dos sectores implicados, e a posibilidade de realizar un anticipo de gasto para que se poidan cobrar, xa digo, de maneira inmediata se a tramitación administrativa o permite, se pode facer realmente. Pero faltanos a nós saber o que son as liñas fundamentais desas axudas, saber como vai ser a convocatoria e cal debe ser a letra pequena, porque logo moitas veces si esa letra pequena desa convocatoria de axudas está feita en colaboración con eses sectores. É certo que se se deran todas as condicións, se se habilita unha oficina específica para tratar esta cuestión, se se fai unha convocatoria de axudas en conta co sector, tendo en conta as súas necesidades, isto pode ser un pequeno balón de oxíxeno, está claro, para estes colectivos. Mais, para nós é algo que é insuficiente porque necesitamos tamén ter un verdadeiro plan de rescate con unha administración, a Administración da Xunta de Galiza, que realmente está nestes momentos presentando unha proposta ridícula no cuantitativo, cando fala deses €14 millóns nos momentos tan críticos. Así que, como BNG, continuaremos a demandar tamén, desde aquí, desde os concellos e tamén desde o Parlamento, desde os lugares onde estamos nas institucións, a que a Xunta de Galiza elabore unha verdadeira folla de ruta para o peor dos escenarios posíveis e un ano 2021 que vai ser un ano moi difícil. É evidente que nos espera un ano moi duro no sanitario, pero sobre todo moi duro tamén no económico. En resumo, o Bloque Nacionalista Galego ve varias sombras, varios aspectos que non nos acaban de convencer nesta proposta de gasto de €9,5 millóns que proceden dos remanentes de tesourería que non se gastaron en prazo en 2019. É certo, felicitámonos de que se incrementasen as axudas directas a hostelería, comercio e cultura. Nós entendíamos que se podían incrementar máis con máis gasto social, que non se incluiu, e tamén entendemos que é preciso habilitar unha oficina específica para tramitar esas axudas que axilice e faga posible que sexan axiña unha realidade. No referido ao aspecto de obras, entendemos que os proxectos que se inclúen non están debidamente xustificados.
denotan claramente a falta de modelo de cidade, a falta de criterio e a incapacidade para poñer en riba da mesa os intereses da veciñanza fronte á aposta por un Xacobeo que non vai ser o baño de masas que Bugaño pretende e que parece continúa vivindo nel. E ademais que inclúe obras que xa aparecían no orzamento de 2020 que ficaron sen executar. Ficaron tamén fora propostas do BNG, como decimos, do ámbito social, esas adaptacións dos centros escolares ás necesidades da COVID ou as axudas para colectivos vulneráveis que o PSOE non quixo considerar. Por tanto, é unha proposta de sombras e luces que estudaremos detidamente cando nos chegue o expediente completo, o informe de intervención e todas as propostas debidamente detalladas, sobre a que xa digo que nos pronunciaremos no pleno e na comisión previa de Facenda que aínda está sen convocar. Por iso dicimos que moitas veces máis importante que facer ruído é traballar internamente para que as cousas estean en tempo e forma e para que se existe esa capacidade de dar unha axuda a sectores e a colectivos que se faga da mellor maneira posible e da maneira máis consensuada posible. E iso é o que vos quería trasladar. Bueno, que todavía postura do bloque está por pendente de fixar, non? Cando coñezades a cosa. Pois sí, porque para fixar unha posición, nós non entendemos moito que se poidan fixar posicións antes de coñecer os expedientes completos, antes de saber exactamente que é o que aparece, que é o que se propón, que é o que se inclúe, e tamén vendo os informes de intervención pertinentes. E entendemos tamén que o lóxico é que todo iso se contraste tamén nunha comisión informativa, se existen as comisións informativas, e para iso todo iso está sen facer. É certo que a 3 ou 4 días do pleno, un pleno que entendemos que se pon como data, pero que significa, que ten que significar a forza que o grupo de goberno cumpre os prazos para que a oposición tamén poida facer o seu traballo. O problema é que neste caso pois chove sobre mollado porque este goberno leva recorrendo en demasiadas ocasións a utilizar procedementos de urxencia inexplicáveis e injustificáveis cando había moito tempo xa que se sabía que estes remanentes que se poderían gastar. Exactamente igual que aí levamos pois 3 meses cando menos, podíamos falar de máis, perdidos para falar de orzamentos e de que orzamentos precisa este Concello neste contexto. E xa veremos como calquera que nos aparecen, no pasado mañán temos o pleno de orzamentos e claro, ao final as cuestións que se fan as presas non son boas conselleiras cando estamos falando de determinar cales son as prioridades nos momentos tan delicados como estes. En todo caso, parece que xa teñen todo atado ben atado coa postura do Partido Popular. Non sei se crees que houve xa un tipo de conversa máis con eles ou como vedes eso que o PP xa diga que sí sen coñecer en principio da documentación. A verdade é que é extraño que sí, que se poña en riba da mesa un sí a unha proposta sen coñecer un expediente por completo e sen coñecer a documentación e sabendo pois, que realmente pois, tes que ler a letra miúda e sen coñecer os eixos da convocatoria. Cada grupo, cada pau ten que termar da súa vela e tomar as decisións que teña que tomar. Nos entendemos que é algo suficientemente serio, cales van ser os investimentos para decidilo, pois, xa digo, en tempo e forma pertinente. De calquera maneira, eu creo que todas as forzas, incluída a forza de goberno, saben nestes momentos que se están producindo numerosas irregularidades na cuestión de non ter en conta os prazos, non dar toda a información, non ser capaces de presentar en tempo e forma os expedientes para que a oposición faga o seu traballo, que ao final é un traballo de fiscalizar o goberno, mais tamén de achegar propostas e ideas que poidan ser constructivas. E aquí parece que se prefire, pois xa digo, andar de maneira improvisada, non planificada, hoxe facendo A, mañán B, pasado C. Ao final, nós o que temos é como a impresión esa de que o alcalde e este equipo de goberno que lle falta ese modelo de cidade e que non sabe para onde camiña. E iso é o que nos xogamos.